ilustrísimo señor don César Portela Fernández Jardo. Permítanme unha pequena lembranza hoxe, porque na nosa academia vivimos un momento de tristeza esta semana polo pasamento da académica de número Ana Boi, que tristemente non nos deixou e que descansa. Moitas gracias. Tenga a palabra o académico de número e secretario xeral da Academia Galega de Belas Artes, ilustrísimo señor don Felipe Serén López Gómez, para dar apertura aos trámites, proposta e elección do novo académico de honra electo o ilustrísimo señor don César Portela Fernández. Con data 22 de outubro do 2021, os membros de número don Xosé Manuel Casabella López, don Xosé Ramón Sorluce Blom, don Ramón Izquierdo Perrín, don Felipe Serén López Gómez, don Xurxo Lobato, dona Soledad Penalta Lorenzo, don Francisco Manzano, don Xosé Carlos Valle Pérez e dona María Victoria Carballo Valero Ramos, presentan unha solicitude de acordo co artigo 14 deste Estatuto da Real Academia Galega de Belas Artes, propoñendo para concesión de título de académico de honra en virtude dos seus méritos a concesión de título de académico de honra en virtude dos seus méritos a don César Portela Fernández Jardón, doutor arquitecto, Premio Nacional de Arquitectura 1998-1999, por canto aportons con innovacións, asuntos dos que se dará conta no devalar deste acto. Esta proposta é presentada e defendida na sesión ordinaria celebrada o 18 de decembro do 2021 e o plenario entende que digna merecedora deste recoñecemento. Despois de realizar a votación regulamentaria, acórdase nomear a don César Portela Fernández Jardón académico de honra. Con data 21 de decembro do 2021, don César Portela comunica a súa aceptación e manifesta o seu agradecemento a esta Real Corporación, así como os membros que apoiaron a súa candidatura. Con posterioridade, acórdase que o acto de investidura se celebre no Salón e en extraordinaria e pública convocatoria o día 24 de setembro do ano 2022, que sería no Pazo de Baión, onde se dará lectura ao seu discurso titulado Arquitectura, unha disciplina entre a arte e a técnica. En nome da Academia dará contestación ao seu discurso de ingreso o membro de número da sección de Arquitectura, don Xosé Manuel Casabella, o que certifico como secretario xeral da Real Academia Galega de Belas Artes. Pregamos aos membros de número ilustrísimos señores don José María Eguileta Franco e don Roberto Berino procedan a acompañar ata o estrado deste salón ao académico de honra electo. Cedo a palabra ao excelentísimo señor don César Portela Fernández Jardón para que proceda a pronunciar o seu discurso de recepción titulado Arquitectura, unha disciplina entre a arte e a técnica.
Señor presidente de la Real Academia de Bellas Artes de Galicia, autoridades presentes, señoras e señores académicos, señoras e señores e queridos amigos. Cesan as miñas primeiras palabras para agradecer a honra que se me fai coa admiración, coa admisión no seo desta academia, o cal me enche de emoción, satisfacción e orgullo. Así emocionado, inicio estas palabras e con elas un breve percorrido polo suxestivo mundo da arte, en particular o da arquitectura, acompañando esta andaina coa rotunda cita de Luis Kahn: a arquitectura é aquelo que a natureza non pode facer. E prosigo. Os seres humanos só atopamos ao longo da nosa existencia dous camiños para explicar os misterios do mundo e os nosos propios misterios: o camiño da ciencia ou o camiño do arte. Aparentemente diferentes, moi diferentes, contraditorios, aparentemente, e casi opostos, tamén aparentemente. Mas no fondo non o son tanto, porque a fin as teorías de Einstein teñen moito que ver cos ceos de Van Gogh. Todos os seres vivos temos necesidades, os humanos tamén. Só que nós, ademais, temos desesos. E a arte é aquilo que máis nos aproxima, que máis nos achega a plasmación dos nosos desesos, das nosas ilusións, das nosas pasións. A ciencia é outra cousa, na que impera a razón, aínda que tamén, como na arte, se fai imprescindible a imaginación. A arte en xeral satisfai unha parte sustancial dos nosos desexos, das nosas paixóns. A arquitectura, ademais, debe dar satisfacción a unha parte importante das nosas necesidades, aínda que ás veces é tamén lícitamente resultado de algún capricho. E nace para crear espacios habitables, refugios, onde atopamos a cubillo lugares que, ademais de seren belos e proporcionar liberdade e benestar aos nosos espíritus, ofrezcan seguridade, abrigo e confort aos nosos corpos. Por iso, se os arquitectos nas nosas obras non conseguimos dar resposta a estas necesidades, non seremos os técnicos. E se o conseguimos, pero non logramos que estas obras colmen os nosos desesos pola súa beleza e a emoción que transmiten, seremos malos artistas. En ambos os casos, non seremos bons arquitectos. Pero que a arquitectura? A arquitectura refírese basicamente á construción do espazo. De igual maneira que a pintura especula coa cor, a escultura coa forma, a literatura coa palabra, a fotografía coa imaxen, a música co son e o cinema coa imaxen co tempo, a arquitectura faino co espacio. Definía o de xeito clarividente o certeiro Lao Tse cando afirmaba: a arquitectura non só 4 paredes, non son só 4 paredes e un teito, senón e sobre todo o aire que estes encerran. En definitiva, a arquitectura traballa co espazo valéndose para iso de materiais, formas, texturas e cores. A concepción dese espacio e o soño inicial que desencadea é o feito arquitectónico: imaginar unha estancia, unha casa, unha praza, un parque, un barrio, unha vila, unha cidade, é parte imprescindible dentro dun proceso creativo moito máis amplio. Pero sin ese sono, sin esa faceta imaginativa e creativa, poderíamos a posible arquitectura. Soñar é, pois, necesario. Mesmo poderíamos afirmar que imprescindible, pero nunca é suficiente. Os arquitectos temos que soñar incesantemente, ser uns soñadores case obxectivos, pero non podemos ou non debemos limitarnos a soñar. Tamén temos que materializar eses soños, construílos, e iso arrástranos e mergúllanos inevitablemente no campo da técnica.
A arquitectura é, pois, arte técnica a un tempo, pero arte técnica ao servicio da sociedade, a vez que expresión do autor ou autores que a realizan. Esta función social da arquitectura é esencial, porque é a que justifica, en primeira e última instancia, a función que a mantén, ou debería mantela, fora do perigoso ensimesmamento que con frecuencia asesa ou pode lastrar outras expresións artísticas. A función social é justamente o que converte a arquitectura en algo de necesaria utilidade, imprescindible, nunca gratuito. A arquitectura que non este ben construída é mala aínda que pareza bonita, e a arquitectura que está ben construída pero que non é bela, que non emociona, tampouco é boa, porque non chega a ser arquitectura e queda nunha simple construción. A arte, a paixón, nace con cada un, acompáñanos, levámola adentro. A técnica, o oficio, é algo que se adquire. A paixón e a arte hai que deixalos que afloren, que se manifesten con naturalidade, que se expresen con liberdade. A técnica e o oficio hai que aprendelos con dedicación, con tempo, con moito tempo e con moito esforzo. Se os arquitectos non somos quen de dar curso, de expresar as nosas paixóns a través das nosas obras, fracasamos como artistas e tamén como arquitectos. Se o logramos, se eses espazos, esas formas que construímos son emocionantes e expresan as nosas pasións de artista, pero non están ben construídos, fracasaremos como técnicos e tamén como arquitectos. O artista parece que debería abordarlle co corazón, coa pasión, pero non é así, porque calquera expresión artística, xa sea poética, pictórica, escultórica, musical, literaria ou arquitectónica, requiere sempre unha certa dose de oficio. Por iso o arquitecto, ademais de corazón, necesita cabeza, e ambos deben compensarse, equilibrarse e ir da man. Se manda demasiado primeiro, estaríamos a falar máis que dun arquitecto dun artista. E se a que manda é a segunda, falaríamos dun técnico a secas. En ambos os casos non estaríamos a falar dun verdadeiro arquitecto. En arquitectura é difícil pero indispensable manter un equilibrio permanente entre o corazón e a cabeza, entre a emoción e o oficio, entre a paixón e a razón, xa que logo entre a arte e a técnica. Dese camiñar constante polo gume da navalla, da cabalo entre o mundo da técnica e a de arte, entre o útil e o bello, entre o teorema e o poema, xorde esa permanente esquizofrenia que padecemos os arquitectos e que nos acompaña constantemente, inevitablemente, no exercicio da nosa profesión e da nosa vida. A razón en arquitectura é ou debe ser irrenunciable. Todo canto un propoña debe pasar polo filtro da razón. Teñen que ser propostas razoables. Pero hai que ter moito cuidado para que iso non free ou negue ou anule a emoción. En arquitectura é preciso que emoción e razón caminen da man, avancen a un tempo, téndose en conta, respectándose, sabendo motivarse unha a outra, estimulándose. É dicer, potenciándose ata lograr unha obra que sexa realizable e emocionante. En arquitectura non basta con intuir e sentir o espacio, ni siquiera con imaginalo, visualizalo e conseguir plasmalo nun proxecto. Ademais, hai que ser capaz de construílo. É indispensable concretar esa abstracción, formalizar esa idea, materializar ese espacio, construir esa pasión. Esa dialéctica permanente, esa teimuda confrontación, esa loita feroz e constante entre o que queremos e o que podemos, entre o que imaginamos e o que somos quen de materializar, entre o que somos quen de sentir ou de desexar e o que somos quen de construir, configura o arduo experimento camiño da arte da arquitectura.
Un camiño tortuoso, difícil, inzado de sorpresas, cheo de emocións e de frustracións, pero ao tempo tamén cheo de alegrías. En todo caso, un camiño longo, atravesado, incerto, duro, que exixe moito esforzo, enorme sacrificio, pero que tamén regala moitas e grandes satisfaccións. Por iso eu sempre animei e animo nas miñas clases os estudiantes de arquitectura a transitar por el, así, de fronte, sorteando e padecendo as dificultades con que nos tortura a veces, aínda que pareza unha contradición, gozando con elas, sabendo que o importante de todo camiño é a vida, e iso non é outra cousa, é o propio camiño, máis aínda que o destino ao que conduce, como moi ben non lo lembraron Homero na Odisea, Cavafis na súa viaxe a Ítaca, Machado nun verso como Camiñante non hai camiño, o Buñuel na Vía Láctea e Pablo Picasso ou Óscar Niemeyer, entre outros, co seu inquebrantable que facer cotián ao longo da súa longa vida. E compre lembrarnos o consello picasiano a un artista, a inspiración debe collelo sempre traballando. E todo iso por qué? Pois por necesidade, para poder realizarnos como artistas e como personas. Tamén por propia satisfacción, porque poucas cousas poden producir máis satisfacción que lograr o milagre de pasar a unha nota musical, un papel, un lenzo, unha pedra ou unha construción calquera, a emoción da vida. E nesa construción, nesa pedra, nese lenzo, nese papel ou nesa nota musical, deixámola vibrando. E saber que alguén pode logo emocionarse pola súa vez e gozar con iso. Si estas cousas non as facemos por propia satisfacción, e supoñen soamente un sacrificio, corremos o risco de creer que nos dá dereito a algún tipo de recompensa, como pode ser a de alimentar o noso ego ou de sucumbir á tentación de protagonizar o espazo nos mesmos, poñendo a obra ao servicio do noso persoaldivismo en lugar de compartila e ofrecerlla aos seis verdadeiros usuarios. Porque en arquitectura as verdadeiras protagonistas son sempre a obra e a súa propia funcionalidade e a beleza, non o seu autor ni a súa autoestima. É dicer, o verdadeiramente importante da arquitectura é o benestar que pode ofrecer aos demais, non a egolatría do autor. A arquitectura é, desde logo, arte e técnica a un tempo, pero arte e técnica ao servicio da sociedade. E cal é a esencia da arquitectura? Dicía moi ben o famoso músico romanés Sergio Celibidache a propósito da música. Os que creen que a música é somente vela, non saben aínda o que é a música. Claro que a boa música é vela, pero sobre todo é verdade. E isto podemos facer extensivo á arquitectura. A boa arquitectura é aquela capaz de lograr a un tempo solidez, confort e riqueza formal e riqueza espacial desde a maior economía de medios. Aquela capaz de facer máis ou mellor con menos, porque a nos obriga a administrar con racionalidade os recursos económicos que manexamos. Pero isto non pode nin debe facernos renunciar á calidade. Hai que aforrar suprimindo o innecesario, o superfluo, nunca o necesario, nunca aquelo que é esencial. A boa arquitectura é aquela capaz de conseguir que a emoción non se impoña ou sustituya a razón e que a arte non se supedita a ciencia. Aquela capaz de lograr que a razón non ignore ou prescinda da emoción, capaz de que a lógica científica non frea a expresión artística, aquela que logra ser emocionante e racional a un tempo, que é quen de conciliar arte e ciencia, que é quen de acrecentar a emoción guiada pola razón. A boa arquitectura nunca destrúe a natureza, sino que a respeta, a sublima e a enriquece. É esa emoción que os arquitectos experimentamos, ou deberíamos experimentar, no exercicio da nosa profesión, a emoción propia dos espíritus libres, a que nos posibilita movernos polo noso traballo como por un inmenso e maravilloso lugar
onde descubrir unha e outra vez, un día tras outro, a condición do novo, do útil e do belo. E probar, en proba do anterior, e amparándome na máxima de que vale máis unha imaxe que 1000 palabras, permitan que agora lles proxecte unha escolla de fotos de algunhas das miñas obras, sin outro comentario que a lectura duns breves textos que formaban parte das memorias de algún proxecto. Coido que é un bo xeito de corroborar e axudar a entender todo o que levo dito de que agora. Un conxunto de vivendas parasitanos en Campañón, Pontevedra, como unha caravana de carromatos que chegaron e se ergueron como se erguen estes canastros tan típicos do noso país. Unha casiña unifamiliar no rural de Pontevedra, tamén unha das miñas primeiras obras. Unha ponte en Siminato, no río Chicago, en Xapón, en frente de Corea, un concurso que ganei ali e que construín, unha ponte que tiña que permitir cruzar o río, pero tamén estar onde se atopaban os veciños das casas dunha orella e doutra. Construída en madeira, e que permite estar aí, ver o río, ver chegar as barcas, inda que neve, ou chouva, ou faga frío. O río Arnoia, en Allariz, despois desa construción no Xapón, aprendín moito, porque aprendín como se pode construir unha ponte sin clavos, nin tornillos, sin metal, simplemente manexando un pouco a madeira e permitindo un lugar no cruce do río donde podas permanecer inda que chova acobillado aí baixo esa cubertiña. Cementerio de Fisterra, con Monte de Pindo enfrente, cando proxetei construín o cementerio de Fisterra, o meu desexo era ofrecerlle aos mortos o descanso que merecen, facendo coa maior dignidade e respeto posible nun lugar sublime onde a arquitectura fose quen de fundirse positivamente coa natureza como fixeron nese mesmo lugar e dende sempre a terra, o mar e o ceo. Como corre cunha palmeira solitaria que é quen de dar resposta á grandiosidade do deserto ou coa vela dun barco por pequena que sexa a inmensidade do océano, ou con un refacho de perfume converter a noite toda en embruxo, con esta obra quería dar resposta a moitas cousas. Tamén e, sobre todo, a mí mesmo. Quería dar resposta a inquedanzas culturais, antropolóxicas, espirituais e máis a toda a humanidade que de xeito insensato camiñamos motu propio ou a forza cara a unha sociedade globalizada de pensamento único que baixo o pretexto de superar o illamento, o atraso e a falta de oportunidades, arrasa a diversidade,
a complexidade e a identidade que cada grupo ou cada individuo posuímos, converténdonos a todos os humanos non en cidadáns do mundo, sino en aldeáns globais, consumistas desaforados dun único mercado transnacional e, de paso, en súbditos gregarios do capitalismo máis salvaxe. E todo iso en prexuicio da evolución colectiva, condicionando ou destruindo a filosofía, a ciencia e a arte, é dicir, todo aquilo que nos conta o rico, o profundo e o maravilloso que pode chegar a ser o home e a vida en xeral. Quería, por último, demostrar que sempre cabe a esperanza, que ao sistema é posible darlle resposta con calquer obra en calquer lugar, aínda que se trate, como neste caso, dun lugar tan distante e apartado como o seu nome indica, Fisterra, e dunha obra tan insignificante como esta cementerio. Este Punta Nariga, en Malpica, un lugar maravilloso, e gañei un concurso convocado por Madrid, por la Dirección General de Señales Marítimas, para facer un faro, e en un punto, saberedes, que a vez que fun por ali a conocer o sitio, me aterrou, non? Porque deume medo, non? Construir aí algo que pudera destruir esa imaxe. Ese é o resultado de construir o faro. En pedra. Que intentou insertarse, levarse ben coas pedras que xa existían en ese sitio, ese lugar, que ten unha base, como se fora a base dun barco que navega sobre ese roquedo que xa existe. Da punta máis avanzada e máis elevada, ese mascarón de proa, unha escultura de Manolo Colla, da posta do sol dese lugar, e este é unha imaxe da luz do faro misturándose coas luces das estrelas. A estación de autobuses de Córdoba, un concurso que ganei tamén en Córdoba para facer unha estación de autobuses, cando pensaba na solución e pensaba os ollos, veía muros, grandes muros de pedra, delimitando espacios, definindo radicalmente, pero tamén unindo sutilmente, desenrolándoos, muros rectilíneos e concisos de encontros ortogonais, mas tamén círculos, parábolas e elipses inseridas neles. A marquesina e ese xardín cordobés no centro permiten crear un clima fresco no lugar máis cálido de toda a Península Ibérica. E apareceron restos dunha mezquita, dun poblado árabe, este veciño que está lendo o faro, nunha das visitas díxome que baixaba a ler o faro da casa aí porque era o sitio máis fresco de Córdoba, e iso a mí me encheu de alegría, non?
Esta é a Baía de Cádiz, a península dos Toruños, que iba a ser construída como se había iniciado aí a dereita, pero a Xunta parou, a Xunta de Andalucía parou eso e sacou un concurso para convertirlo no Parque da Baía de Cádiz. En este parque, desa lengua delimitada polo mar e polo caño do río San Pedro, había que facer unha ponte tamén de madeira moi longa, casi ten 800 metros, e no centro un lugar de estancia onde se pode pescar, se pode parar se pode protegido polo sol. Isto é a Punta do Moinho en Vigo, unha antigua fábrica de conservas que despois foi matadoiro municipal, despois foi almacén municipal, despois quedou baleiro e aí sacaron o concurso para o Museo do Mar de Galicia. Había moitos problemas, pero o principal era que o edificio que tiña que coller, aproveitarse do espacio das antiguas lonxas e do que está enfrente xa metido no mar coa chimenea, donde deixaba en un momento determinado, cando foi matado e rogando, había que intentar non cortar o paso para que todo o borde pudera ser un paseo na beira do mar, para que os veciños non veran cortado esta solución, non veran cortado o paso. É unha obra que iniciei con Aldo Rossi, un gran arquitecto italiano e gran amigo, que morreu ao principio do proxecto, e despois continuamos. Como vedes, aproveita os espacios que había e o espigón avanza un pouco máis, remata nun fariño pequeno, pero tamén abriga esas playas e sirve como espacio público. Esta pasarela que une unha zona de terra con ese outro elemento que xa se mete no mar, que permite o paso e a comunicación entre unha parte e outra do museo, e na imaxe vese as illas Cíes ao fondo. Outra imaxe onde os mariñeiros e os veciños de aquí veñen a bañarse, a xogar, a arranxar os barcos, etc. Outra imaxe dentro do museo para ver o mar. Unha visión do conxunto. O que está encendido era unha antigua casiña que se convirtiu na taberna de mariñeiros e de visitantes ao museo. Esta a posta do sol. Eu decía na memoria, facía mención a unha cita de Charles Baudelaire: home libre ti sempre elixirás o mar. Cando patinaba no Museo do Mar de Galicia, sentía a necesidade de expresar ese milagre de luz, de vida, de diversidade, de liberdade que é o mar. A vez que sentía a obriga de dar cumprida resposta a un programa, un orzamento e os requerimentos espaciais, formais e constructivos que todo proxecto ten de seu. Daquela acometíame a angustia de non ser quen de conseguilo. Temía non poder facer compatible a través do espacio a arquitectura e a vida, e ambas con naturaleza. Temía non acertar a mostrar como debera o mar dende o museo, é dicer, con intención, escolmando e enmarcando visións como fai a fotografía ou mellor aínda o cine. Dábame medo non ser quen de captar a luz convenientemente
para iluminar e alegrar con ela a arquitectura. Dábame medo non acertar coas cores que mellor expresaran a frescura, a transparencia e a levidade, a profundidade do mar, e non atopar os materiais capaces de enfrontarse e dar aceitada resposta á forza do mar. Dábame medo non acadar o alto nivel constructivo tradicional de Galicia, nin a eficacia da súa construcción naval, nin a potencia e a esencialidade dos peiraos, dos faros, non ser quen de eliminar todo o superfluo como corre cos barcos. Este museo quere ser, ademais dun museo, un obxecto arquitectónico que nos axuda a aclarar e limpar a mirada, a ver o mar, a vivir e a soñar, unha arquitectura pensada para este lugar, a punta do muiño, forte, sobria, concisa, austera e desprovista de xestos gratuitos. Lixeira de equipaje, casi desnuda, como nos recordaba Machado, que se atopaban a bordo da nave os fillos de mar dispostos a afrontar a derradeira viaxe. Observatorio Astronómico en Carballedo, Cotobade, unha torre de control do aeroporto de Sharm el Sheikh en Egipto, un concurso que ganamos. Ao fondo están as montañas de Sinaí. Son dúas miradas desde a torre de control, unha que mira ao Mar Roxo, por onde pasa unha parte importantísima do tráfico mundial marino, e a outra que mira para atrás e ve todas as montañas de Sinaí. Unha imaxe de noite. Esta imaxe é a Baía Arsel, donde sacaron un concurso para facer o Boulevard da Independence, que tiña que xuntar o monumento á Independence que crearon cando se liberaron de ser colonia de Francia e co mar, e que quedou interrumpida por ese xeito de autopistas, vías de ferrocarril, autovías que impiden que a cidade de Arsel poda aproximarse ao mar. Esta imaxe do Boulevard, que ven dende arriba, dende o edificio a Independence, ven baixando, pasa por entre a Biblioteca Nacional, o museo, etc., e acaba meténdose no mar. Esta imaxe nocturna decía que é un paseo para gozo de arselianos e forasteiros dificilmente esquecible, que comeza co monumento á independencia e remata coa sorpresa dun acuario que se ofreza como un pazo mariño baixo unha praza e sobre un zócalo amurallado e bañado polas aguas do Mediterráneo, cusas diferencias estancias se organizan alrededor dos seus corredores, patios e terrazas. Alí tamén, como se fose unha singular casba mariña, emerxe e álzase unha torre mirador, un faro, un fito soportado por unha monumental escultura que é unha metáfora do esforzo do pobo arseliano por construir un presente e un futuro esperanzadores. Un fito que conxuga mitoloxía e historia con modernidade e futuro. Un singular pazo ou casba mariña abeirados pola contorna máxica da Baía de Arsel. E chegado aquí, debo disculparme por non saber conter as miñas emocións parando a miña intervención ao seu debido tempo, fai xa des un bo intre, pero non quería terminar sin lerlles estes versos de Bertolt Brecht extraídos das súas historias do almanaque. Di o seguinte: quen construiu Tebas, a das 7 portas, nos libros figuran somente nomes de reis. Sei que arrastraron eles os bloques de pedra, e Babilonia 1000 veces destruída, quen a volveu a levantar outras tantas?
ata a lendaria Atlántida, a noite en que o mar atragou os que se afogaron pedían axuda aos seus escravos. O mozo Alexandre conquistou a India. Eso, César venceu aos galos. Non levaba sequera un cociñeiro. Coa lectura destes versos, apoiándome neles, esgrimindos como argumento, quería pedirvos, co debido respeto, pero con firme convicción, que permitades que me acompañen e entren comigo nesta academia, aínda que só sea simbólicamente, as dúcias e dúcias de colaboradores, delineantes, técnicos, artesáns e obreiros da construción que participaron con quen vos fala na realización destes proxectos e destas obras que vos amosei. Sen o concurso e colaboración de todos eles, non poderían realizarse nin os uns nin as outras. E todo isto non tería pasado de ser unha fantasía miña, máis ou menos bonita, máis ou menos suxestiva e prometedora, pero irrealizable. Dito isto, agora sí de verdade renuncio a seguir abusando da vosa paciencia e remato. Señor Presidente, autoridades, señoras e señores académicos, señoras e señores, queridos amigos, moitas gracias. En representación da Corporación ten a palabra o ilustrísimo señor don José Manuel Casabella López, membro de número da sección de Arquitectura, para dar contestación á intervención do discurso do novo académico de honra. Moi bons días. César Portela, a arquitectura solidaria. Replicar ou contestar o discurso de ingreso deste novo académico é para min unha agradable e pracenteira tarefa, especialmente porque a persoa a que debo contestar e replicar é un gran amigo. Coñecín a César Portela na Escola de Arquitectura de Barcelona hai moitos anos. Compartimos ilusións e utopías. Colaboramos desinteresadamente en diversas actividades altruístas en beneficio da comunidade. E atrévome a decir que si hai algo que mellor caracteriza o carácter do noso homenaxeado é a súa constancia, a súa firmeza, a súa rebeldía, a súa ousadía e o seu empeño en ir sempre por libre. É unha persoa que sempre foi respetada por honrada, próxima e solidaria, tanto coa xente como coa natureza, e valoro moito o seu talento, a súa lucidez, a súa tenacidade e a súa capacidade de sacrificio. Nunha reportaxe televisiva emitida hai anos, o escritor Manuel Vicent describíao como ácrata, pouco domable, defensor de causas xeralmente perdidas, alleo á disciplina de calquer partido e antítese do militante. Non vou eu negalo, pero, ao mesmo tempo, tamén poderían asignárselle outros atributos e distintivos, como o de ser un home soñador,
inconformista, coraxudo, dunha moi alta conciencia moral e defensor de causas nobres que en algunhas circunstancias lle teñen causado máis dun disgusto. Sempre destacou como defensor da verdade, da amizade, da perfección, do compromiso cívico, do traballo responsable e ben feito e do cumprimento do deber, sexa este do tipo que sexa. Para os nosos antepasados, a arquitectura era unha imitación da natureza, e así como as aves e as abellas construían os seus niños, os seres humanos construíron vivendas que lles daban refuxio contra os elementos, valéndose tamén de materiais naturais. Para o perfeccionamento da arte da construción, inventaron ordens arquitectónicas e sistemas aos que lles asignaron proporcións relacionadas co corpo humano. Leonardo da Vinci, ao redor do ano 990, materializou esas relacións métricas no coñecido como home de Vitruvio. Bueno, home de Vitruvio, eu non teño unha imaxe para poñer. O home de Vitruvio, obra insigne do Renacimento, figura masculina espida de brazos e pernas estendidas, inscrita en dúas figuras xeométricas, a circunferencia e o cuadrado, patróns fundamentais da orde cósmica. O home de Vitruvio representa ao ser humano universal, ao home como medida de todas as cousas, como ideal clásico de beleza, equilibrio, armonía de forma e perfección de proporcións. Simbólicamente, para diversas culturas, o cuadrado simboliza o estático e o home inscrito no cuadrado expresa a súa condición humana e terreal, mentras que o home inscrito no círculo representa a parte espiritual do ser humano. Ao meu modo de ver, o certeiro dibuixo de Leonardo da Vinci, inspirado no estudio das proporcións de Vitruvio, ten que ver coa personalidade do arquitecto César Portela, e non só pola súa rotundidez, contundencia, precisión e exactitude, senón polas creencias e certezas ás que fai referencia esa figura, na que radica boa parte do ideario humanista do noso novo académico. Porque sobriedade, firmeza, concisión, ponderación, elegancia e contención non lle faltan e son atributos que poderían asignárselle tanto á súa personalidade como ás súas obras arquitectónicas. Admiro o conxunto da obra de César Portela e penso que hai moitos anos que debía ter ingresado nesta institución que hoxe, neste solemne acto, acollo como académico de honra, formando parte dun destacado elenco de arquitectos. Andrés Fernández Albalad Lois, desgraciadamente desaparecido, Rafael Moneo Vallés, Álvaro Siza Vieira e Manuel Gallego Jorreto. Na arquitectura de César Portela percíbese o interese e preocupación pola configuración do espazo, valor supremo da nosa disciplina, sobre cuxa elaboración especula, medita, reflexiona, compara e confronta coa historia, co presente, coa vanguarda e co futuro. Soñou con ser director de cinema. Aprendeu de grandes mestres da arquitectura, Francisco Javier Sáenz de Oiza, Alejandro de la Sota, Aníbal Álvarez,
José María Sostres, José Antonio Coder de Senmenat, etc. Pero tamén dos artesáns e dos técnicos e colaboradores tanto no estudo como na obra, como nos acaba de comentar. O seu pai, represaliado tras a guerra, Agustín Portela Paz, aparellador, enxeñeiro, foi un gran dibuixante, coido que aprendeu de neno con Castelao, ao que sempre admirou e do que César garda un permanente e agradecido recordo. Acaba de dicilo el mismo: a arquitectura é arte e técnica ao mesmo tempo, pero arte e técnica ao servizo da sociedade. E así o veu practicando ininterrumpidamente, colaborando con outros profesionais na construción de obras que mereceron galardóns, distincións e premios por toda a geografía española e fora dela, porque acabas de enseñarnos obras en outros países. A súa amizade co arquitecto Aldo Rossi, xunto ao que promocionou unha forma de entender e de exercer a profesión a través dos seminarios internacionais de arquitectura iniciados en Santiago de Compostela, e co que realizou unha das súas máis importantes obras, o Museo do Mar de Vigo, axudoulle a posicionarse entre os arquitectos europeos máis respectados. A función social da nosa profesión non se reduce só a satisfacer as exixencias dos nosos clientes ao pé da letra. A nosa formación específica nos aspectos técnicos e artísticos obríganos a ser exixentes connosco mesmos na procura e aplicación máis convenientes, eficaces e beneficiosas que pon o progreso e a industria ao noso alcance, e distinguindo o que se debe ignorar e eliminar do que engadir e transformar. Alguén dixo que a verdadeira calidade artística é un acto innovador e revolucionario, e que a arte sen compromiso pode chegar a converterse en amaneramento estilístico afastado da realidade social e cultural da comunidade. No seu nacemento, a arquitectura moderna, inseparable dos profundos cambios nos terreos social e tecnolóxico, tentaba crear un novo estilo apropiado para esas novas condicións. Actualmente, perdido parte do noso prestixio como creadores, contemplamos como a arquitectura tórnase en arrogancia, incoherencia cultural e narcisismo, convertendo aos arquitectos en obsesionados voyeurs únicamente preocupados pola imaxe. O arquitecto catalán Oriol Bohigas, recentemente falecido, posicionábase non fai moito a favor da modernidade arquitectónica e duns principios éticos e estéticos a piques de desaparecer como consecuencia da aceptación acrítica dunha situación imposta desde fora da moral democrática da nosa disciplina. Agora, máis que nunca, dicía Bohigas, faise necesario retomar o gusto polo elemental, polo minimamente necesario, lembrando que a arte fixo sempre compatible o sentimento coa razón, e que a verdadeira arquitectura só se pode chegar con sensibilidade, é dicir, coas razóns do corazón que a razón descoñece. Para César Portela, a arquitectura é unha paixón, acabamos de comprobalo, unha toma de partido a favor dos valores da paisaxe e da cidade,
tratando sempre de dar resposta ao lugar, de ordenar a súa contorna e construir os espazos nos que habitamos cun talante no que radica o seu compromiso cos aspectos sociais da arquitectura, porque, como decía o arquitecto catalán José Antonio Coderch, unha das cousas máis importantes para o home é exercer ben o seu oficio, tentar facer ben o seu traballo, ser un home de oficio e facer ben o seu oficio de home. O interese da obra de Portela céntrase na súa radicalidade conceptual. Nun texto redactado por el mesmo para explicar a súa posición arquitectónica, escribe: loitei constantemente dunha maneira consciente, ás veces, e outras moitas inconscientemente, contra ese fortísimo ego que os arquitectos arrastramos e nos que nos induce a mostrarnos en exceso, a reafirmar constantemente a nosa presenza, a sobresaír e a chamar a atención, poñendo a obra ao servicio deste persoal divismo, en lugar de compartila cos demais. Tentei que fose a obra e non o autor, que fose a propia funcionalidade e a beleza da obra, non a autoestima do autor, os protagonistas, que fosen o benestar e o desenvolvemento humano os verdadeiros protagonistas, diluíndome na miña obra ata case desaparecer, integrando esta nun espazo e nun tempo de orde superior. Non quixese finalizar o meu laudatio sin deixar constancia do agradecemento aos membros e directivos da Cooperativa Condes de Albarei, aquí presentes, polo encomiable labor que están realizando na recuperación deste lugar, maravilloso lugar, tanto no terreo social como no paisaxístico, mantendo e mellorando constantemente as instalacións deste inigualable territorio tan cheo de historia coa inestimable colaboración de César Portela. Recibimos gozosos nesta academia o arquitecto César Portela, membro da Academia Galega de Ciencias, da Academia de Belas Artes San Carlos de Valencia, Premio Nacional de Arquitectura, destacado compoñente do equipo fundador do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, ex profesor da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña. E como acabamos de ver, para o noso académico, a arquitectura consiste non só na creación e ordenación do espazo, senón tamén en dar resposta ás necesidades tanto dos debenos como da natureza, de conscientes de que a boa arquitectura debe cabalgar ao unísono entre arte e ciencia. Ou como deixou escrito no século I a.C. Marcos Vitruvio Polión, nos 10 libros de arquitectura, en todo edificio debe darse a conxunción das 3 características básicas da arte de construir: firmitas, utilitas, venustas, que noutras palabras ven dicir que a marxen de outras consideracións os edificios deben ser sólidos, útiles e fermosos. Benvido á nosa academia e moitas gracias. Por todo o devandito, esta Real Academia Galega de Belas Artes recibe ao excelentísimo señor don César Portela Fernández Jardón como académico de honra.
Prégase ao novo académico de honra se achega a tribuna para proceder á imposición da medalla conmemorativa e a entrega do diploma do seu nomeamento. Ilustrísima señora subdelegada do Goberno, señor director xeral de Cultura da Xunta de Galicia, ilustrísimo académico da Real Academia Galega de Ciencias, señora decana, presidenta do Colexio de Arquitectos de Galicia, señor director da Escola Técnica Superior de Arquitectura, señor presidente de BEGAP, Entidade de Xestión de Dereitos de Autor, señora presidenta da Cooperativa Condes de Albarei, excelentísimas e ilustrísimos señoras e señores académicos, señoras e señores. Coa entrada hoxe do arquitecto César Portela Fernández Jardón como académico de honra, esta institución cumple cunha débeda con un dos máis relevantes nomes da arquitectura galega. É, pois, un día para a ledicia e para festexar este solemne acto neste recuncho da terra, neste lugar no que César tanto tivo que ver na súa rehabilitación. Xa temos escoitado todos os méritos que atesouran o currículo de César Portela na resposta ao seu discurso que fixo o noso compañeiro e académico Xosé Manuel Casabella. Lembrar, porque non está de máis voltar a escoitalo, que o noso homenaxeado no día de hoxe nace en Pontevedra no ano 1937 e obtén o seu título de arquitecto na Escola de Arquitectura de Barcelona e o doutorado pola Escola de Arquitectura de Madrid. É Premio Nacional de Arquitectura en 1981 polo Plan Especial do Pazo de Oca e a súa contorna, Medalla de Ouro do Consello de Europa, obtendo distintos premios e recoñecementos tanto a nivel nacional como internacional. Imparte e dirixe diferentes seminarios e talleres de arquitectura desde o ano 1974 ata a actualidade, tanto en Galicia como no resto do Estado e mesmo internacionalmente. Decir, pois, que César Portela é un dos referentes da nosa arte arquitectónica e dar recoñecemento á súa figura e debe considerar todo o seu traballo como unha riqueza patrimonial aló donde o seu traballo deixa o seu aceno de identidade. A César escoitámoslle decir no seu emotivo e brillante discurso: a arte, a paixón, nace con cada un, acompáñanos, levámola dentro. A técnica, o oficio é algo que se adquire. A paixón e a arte hai que deixalos que afloren, que saian, que se manifesten con naturalidade, que se expresen con liberdade. A técnica e o oficio hai que aprendelos con dedicación, con tenacidade, con tempo e con esforzo. Neste párrafo expresa o noso novo académico o seu sentir na arquitectura, a súa entrega e, sobre todo, o seu amor pola profesión. Se a base de todo acto creativo pódese condensar na frase ter algo que decir e saber como dicilo, en César é máis que evidente que se cumpre na súa totalidade. César ama a arquitectura, sinte o seu traballo, busca a dimensión máis profunda e integradora e pon todo o seu saber ao servicio da sociedade no seu conxunto. Esta institución pode, como xa escoitamos anteriormente, de ter no seu seno unha nómina de suliñables nomes da arquitectura,
Lembremos a Rafael Moneo, Álvaro Siza, Manuel Gallego Jorreto, o tristemente falecido Andrés Fernández Albalat, todos eles nomes que son un orgullo para a nosa institución e que coa entrada de César Portela Fernández Jardón á Real Academia Galega de Belas Artes cumpre con este compromiso e, do mesmo xeito, engrosan o listado de outros nomes tamén que son parte da historia das nosas artes. Querido César, no meu nome e do plenario que represento hoxe, acollémoste, damosche a máis sincera benvida coa convicción de que a túa presenza engrandece a institución e que será sempre unha voz escoitada e respetada. Para rematar, agradecer a acollida para este acto a todos os responsables do Pazo Baión e a todos ustedes, moitas gracias pola súa asistencia.